trasplante é a sustitución, unha operación cirúrxica de por exemplo, de un riñón que dejou de funcionar, ou el corazón, un pulmón ou cualquier órgano que dejou de funcionar, entonces se trasplanta por outro órgano que este mejor. E os que se poden donar son o ril, os pulmóns, o corazón, tamén se poden donar veas, córneas dos ollos, fígado, pulmón, ya lo dije, intestino, algún trozo de intestino, y creo que non hai máis. Tipos de rechazo. Un dos principais problemas que presentan os trasplantes é o rechazo do órgano ou tecido trasplantado. O rechazo pode ocorrer en dous direccións. Por un lado, o paciente pode rechazar o injerto, pero tamén se pode desarrollar unha resposta inmunitaria do injerto contra o receptor. Os órganos que compartir despois de morir. Os órganos e tecidos é o fígado. As persoas beneficiadas de 1 a 2 e a compatibilidade requerida, grupo sanguíneo e peso. A edad límite requerida son 55 anos. O riñón e as persoas beneficiadas son 1 a 2 e a compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo e relación inmunológica. A edad límite requerida son 50 anos. O pulmón. As persoas beneficiadas son de 1 a 2. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. E a edad límite para requerida é de 50 a 55 anos. O páncreas. As persoas beneficiadas son 1. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. A edad límite requerida son 45 anos. O intestino, as persoas beneficiadas son 1. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo e o peso. E a edad límite requerida é indefinida. As córneas, as persoas beneficiadas son 1 a 2. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. A edad límite requerida son 70 anos. A pel, as persoas beneficiadas son de 1 a 3. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. E a edad límite requerida son 60 anos. Os osos. As persoas beneficiadas poden ser de 1 a 5 persoas. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. E a edad límite requerida é 60 anos. Os tendóns. As persoas beneficiadas son de 1 a 4 persoas. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. A edad límite requerida son 60 anos. As válvulas. As persoas beneficiadas son de 1 a 4 persoas. A compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo. A edad límite requerida son 45 anos. E por último, o corazón. As persoas beneficiadas son 1. E a compatibilidade requerida é o grupo sanguíneo e peso. E a edad límite requerida son 45 anos. ¿Cómo has podido ver todos esos respirar?